Grazas pola asistencia de todos a esta xornada técnica que facemos de xeito na modalidade webinar porque así non lo exixe a pandemia. Esta xornada técnica que, como sabedes, se titula Uso de novas tecnoloxías en prevención de riscos laborais, DRONs, ten un valor engadido ao que é unha xornada técnica que facemos na nosa oferta formativa. É que presentamos dous manuais, unha guía de boas prácticas PRL no uso de drons e outra que é innovación en PRL, emprego de drons en actividades profesionais, un traballo que levou tempo, un traballo que incluso nos achegou nova normativa cando estábamos elaborando, polo tanto, exixiunos reforzarnos e cambiálo. E temos a boa sorte de ter a dos autores, Ángel e Héctor, compañeiros do ISGA, enxeñeiro e arquitecto, expertos en materia de prevención de riscos laborais, moi en concreto na especialidade de seguridade no traballo, que son aos que debemos estas dúas guías dunha maneira moi especial. Polo tanto, parabéns, aí está o traballo do ISGA, deste equipo que queremos que teñades como referencia. E ninguén millor para poñer a outra parte, a utilización de drons nas actividades profesionais, en concreto nas tarefas de emerxencia, que José Antonio Arguibay, técnico da Axencia Galega de Emerxencias, da AXEGA, que é desas persoas que está aí sempre que en Galicia pasa algo no que ten que aparecer a labor de emerxencias. Permitide que os conte que para nós é un especial orgullo que moita xente se inscribira a través da nosa web, seguramente técnicos en prevención, seguramente profesionais de distintos ámbitos, pero tamén adquire unha especial importancia que estedes os centros educativos. Centros educativos porque se aprendedes e integrades como valor no momento da formación a prevención de riscos laborais como algo consustancial ao traballo non separado. Hai que traballar de xeito seguro, non se pode traballar doutro xeito. Pois para nós é unha auténtica ledicia que estedes aí. E quero decir que asisten 5 centros cos seus profesores aos que lle dou o noso agradecemento, CIP das Mercedes de Lugo, o IES Antonio Alonso Ríos de Tomiño, a CEP Altamira de Salceda de Caselas, o CEP Lourizán e o IES de San Rosendo de Mondoñedo. A todos vos, contade con nós como referencia en PRL, contade tamén coa SEGA, estou seguro, como referencia absoluta en salvamento e en emerxencias. Eu simplemente agradecer o traballo de Arguibay, de Héctor e de Ángel e darlles a palabra. Eu irei dando a palabra aos diferentes técnicos, ás 11:30 está prevista que peche con unhas palabras a conselleira de Emprego e presidenta do ISGA. Polo tanto, sin máis, moitísimas grazas e ten a palabra Ángel López Álvarez, xefe do Centro do ISGA de Ourense, para presentar o manual Guía de Boas Prácticas, Prevención de Riscos Laborais no uso de drons. Grazas, Ángel. Hola, bos días a todos. Se vos parece, vou empezar a compartir o conteúdo da miña presentación. Ben, a guía que eu vos vou a presentar, o manual que vos vou a presentar é a guía de boas prácticas PRL no uso de drons. Na presentación que vou a facer, lóxicamente non recollemos absolutamente todo o contenido que ten a guía, senón que o que queremos é recoller algún dos aspectos destacados da mesma, pero tamén quero que vos quede un pouco o interese de poder ler despois a totalidade do contenido, non? E non vos explicar agora todo na primeira presentación. Vale. Na guía que estamos a presentar, pois a primeira cousa que, lóxicamente, que temos que saber é que é un dron. Entón,
bueno, un dron, tal como recolle a Lei de Navegación Aérea, é unha aeronave, vale? E, polo tanto, como tal aeronave, vai estar rexida por a aeronáutica, vale? Por a regulación aeronáutica. Entón, aquí vos quero comentar que, bueno, que como xa adiantaba dela cando empezou a falar, cando empezamos a facer a guía, pois estaba recollida toda a regulación de drons, estaba recollida no Real Decreto 1036/2017 e a partir do ano 2019 empezáronse a emitir por parte da Autoridade Europea dous regulamentos, un regulamento que é o 2019-947 e outro regulamento que é o 2019-945, que son os que van estar a cabalo entre a regulamentación española e a regulamentación europea hasta o ano 2023, vale? Polo tanto, o que vos recomendo e o que xa así poñemos tamén na publicación é que en función do momento en que estemos que queiramos utilizar un dron, temos que estar atentos a en que punto é aplicable unha cousa ou outra. Primeiro, o que vamos a falar é un pouco os distintos tipos de drons que temos, non? Entón, bueno, podemos clasificar de dúas maneiras. Un, por o tipo de ala que teñen os drons, poden ser ala fixa, dirixibles e ala rotatoria, e, do outro lado, en función do método de sustentación. Vale. En canto ao método de sustentación, pois, bueno, técnicamente chamanse aerodrinos ou aerostáticos. Os aerodrinos son aqueles en que son máis pesados co aire e, polo tanto, necesitan un sistema, como poden ser unhos motores e unhas hélices que fagan que sexa capaz de sustentarse por os seus propios medios. Mientras que os aerostáticos ou dirixibles son aqueles que levan no seu interior un recipiente que contén un gas máis lixeiro co aire e, gracias a eso, teñen o sistema de sustentación. Bueno, abondando un pouquiño máis no tipo de ala, pois temos os que son de ala fixa, que sería como unha avioneta, para que nos entendamos, e os que son de ala rotatoria, que son, bueno, os máis comuns, non? Entón, bueno, aí temos distintos modelos, distintas maneiras, como pode ser os que son moi similares a un helicóptero dos tradicionais, que teñen un rotor principal, que é o que fai que sube e baixe un rotor de cola, o single quarter, que na parte traseira non teñen rotor, só teñen un rotor superior. Depois os hai con dous rotos coaxiais, en que un rotor xira nun sentido e outro xira no sentido contrario e, gracias a él, pois permite, bueno, e xirando as palas, permite que suba, baixe e se desplace. A configuración tándem, que son aquel que leva un rotor na parte dianteira e outro rotor na parte traseira, e os que se ven máis comúnmente, sobre todo en pequeno tamaño, que son os multirotores, en que, bueno, o que, digamos, a configuración que se fai do dron é que non todos os rotores xiran no mesmo sentido, vale? Que outros componentes e elementos e accesorios leva un dron? Bueno, pois o primeiro é unha estrutura ou un fuselaxe. Que é a estrutura ou fuselaxe? Bueno, pois é o esqueleto no que van aloxados todos os demais componentes e é o que fai de estrutura do propio dron, vale? Logo levan unhas alas, bueno, que como ben sabedes, unha ala é un perfil aerodinámico que permite que se produzca unha diferencia de presión entre a parte superior e a inferior e é o que fai que se produzca a sustentación. Nos que non levan ala fixa, pois o que levan son unhas hélices, que tamén son uns perfis aerodinámicos, pero neste caso que son xiratorios e, digamos que con a axuda de unhos motores permiten voar o dron, non? O tren de aterraxe, pois é un elemento que vai na parte inferior do dron e que permite que o dron poda engalar ou aterrar o dron con seguridade. Bueno, por si non coñece esa palabra, en galego non se pode dicir despegar, dices engalar, vale? Digo porque logo vou a comentar durante a presentación e para que nadie lle sorprenda. Que logo o dron leva unha parte electrónica que realmente é o cerebro do dron e aí é o que regula todas as actuacións que fai o dron e dentro deso pois temos, por exemplo, os controles de velocidade, o GPS e demais elementos que ten. Vale? Logo vai a ter unhos motores
e que son os que fan a xirar as hélices e, digamos, este tipo de motores debemos ter en conta, sobre todo de cara ao mantemento, que hai drons que levan motores de corrente continua, que levan os escobiñas que habrá que manter, que son os máis pequeniños e máis económicos, e os que son un pouco máis potentes e, digamos, que teñen máis precisión, pois o que levan realmente é un motor de corrente alterna. Bueno, logo, lóxicamente, os drons levan sensores, vale? Os sensores podemos clasificar en dous tipos, un tipo que son os activos e outros que son os pasivos. Que é un sensor activo? Bueno, é aquel que emite un pulso ou unha sinal e rexistra o rebote da mesma, vale? E mide as diferencias producidas entre o que envía e o que recibe, vale? Este tipo de sensor utilízase, por exemplo, cando se fai levantamento topográfico. O que se fai é enviarlle unha sinal contra o terreo e por a diferencia de tempo en que se recibe a señal de volta, pois somos capaces de facer un levantamento topográfico. Os pasivos, pois son aqueles que simplemente recollen a radiación que se emite por o obxecto e aí teríamos, por exemplo, as cámaras fotográficas, as videocámaras, as cámaras infrarremedias ou as térmicas. Consumen normalmente a diferencia entre uns e outros tamén é que os pasivos normalmente consumen moi pouca enerxía e suelen ser máis pequenos. E os equipos activos suelen ser máis pesados e consumen máis enerxía. Bueno, aquí queremos facer un guiño ao que se chaman os sistemas FPV. Que é o que se chama un sistema FPV? Pois eso fai referencia á palabra en inglés First Person View, e o que quere dicir é visión en primeira persoa. O piloto do dron está recibindo ou ben nunha pantalla ou ben a través dunhas lentes directamente que é o que está vendo o dron. É dicir, é como se estuvera voando montado no dron, é dicir, como se fora un piloto dunha aeronave normal, non? Que ventaxa ten? Pois que ten a sensación de voar, que facilita a orientación durante o voo e o desprazamento do dron alíñase co que está pensando o piloto, vale? Entonces, eso axúdanos a aumentar a conciencia e posicionamento do piloto. Bueno, saberemos que o que ten ventaxas tamén ten certos inconvenientes, vale? E outro concepto que é moi importante é o que se chama carta de pago. Que é a carta de pago? Pois son os equipos adicionais que se instalan ao dron, é dicir, non son equipos que necesita o dron para voar, sino que o montámoslo para utilizalos para aquela actividade que queremos facer. Por exemplo, unha cámara digital, unha cámara RGB, unha cámara multiperstral ou unha cámara termográfica. En función do tipo de operativa que queiramos facer, pois montaremos un elemento ou outro, non? Pero o dron pode voar perfectamente sin ningún destes elementos. Ben, a parte que máis nos interesa destacar é os drons respecto da prevención de riscos laborais. Entón, aquí, o que vos pretendo poñer simplemente é unhas pequenas reflexións do que contén a nosa publicación. Por un lado, a operadora de drons ou o operador de drons como empresarios ao efecto da prevención. Bien, a operadora de drons, cando conta con traballadores por conta día, convírtese en empresario ou en empresa, vale? E, polo tanto, lle será de aplicación a Lei de Prevención de Riscos Laborais, a Lei 31/95, e todas as disposicións que a desenvolven. Polo tanto, terá, entre outras, as obrigas de elixir unha modalidade preventiva en función do tipo de traballos que vai a realizar, pode escoller entre distintas modalidades, avaliar os riscos de todas as actividades que se faigan na súa empresa, definir as medidas preventivas e planificar a prevención. Vale? Consonte a esta obligación do empresario da planificación, pois terá o dereito dos pilotos e do resto de persoal a unha protección eficaz frente aos riscos laborais. En canto á avaliación de riscos, recordarvos que o empresario debe avaliar todos os postos de traballo, tanto do piloto como do resto de traballadores,
tendo en conta todas as situacións en que se poida atopar en cada unha das tarefas de operación. Quero decir que non vale en moitos casos, unha avaliación xenérica non será suficiente, senón que se vou facer un operativo en concreto, terei que ter en conta os riscos desa operativa na miña avaliación de risco. Por outro lado, o dron, parémoslo no apartado siguiente, pero o dron é un equipo de traballo e, polo tanto, durante a súa utilización deberase respetar ou deberase ter en conta o establecido no Real Decreto 1215/97 de equipos de traballo. En canto á formación e información, os pilotos e demais traballadores deben ter, ademais, por exemplo, os pilotos, ademais da formación que sea exixible para poder levar un dron, é dicir, na regulamentación aérea, na regulamentación de drones, nos regulamentos e no Real Decreto 1036/2017, está recollida unha formación mínima que teñe que ter unha persoa para poder pilotar, ou un traballador para poder pilotar un dron. Pero, ademais desa formación, debese recordar a formación do artigo 19 da Lei de Prevención, é dicir, en todas aquelas operativas que se requira pois ter cuidado con certos aspectos, o piloto e demais persoal que este traballando nesa operativa debe estar formado para saber todos os riscos e como ten que actuar no caso de esa operativa en concreto. Vale? En canto á vixiancia de saúde, aquí, a regulamentación aeronáutica en respecto dos drones houve certos cambios entre o Real Decreto español e as directivas e os regulamentos europeos. Nalgúns casos, o que nos vai a pedir a regulamentación de drones é que o piloto teña que pasar unha vixiancia da saúde, pero, ademais desa vixiancia da saúde, que sería obligatoria por ser piloto, débese ter en conta que, respecto da Lei de Prevención de Riscos Laborais, tamén é necesario ter unha vixiancia de saúde periódica e debe estar enfocada e debe recoller aqueles protocolos que resulten de aplicación en función dos riscos que este exposto o piloto. Imaginémonos que vai estar ou vai operar durante moito tempo en zonas que hai moito ruído e, polo tanto, o que teremos que facer é que esa persoa pois siga unha vixiancia de saúde na que se verifique que está ese ruído ao que está sometido que non lle está provocando danos para a súa saúde. E como os comentaba hai un momento, o dron é un equipo de traballo. Por qué? Porque, tal como se recolle no Real Decreto 1215, un equipo de traballo é calquera máquina, aparello ou instrumento que sea utilizado no traballo. Por lo tanto, o dron pasa a ser un equipo de traballo. Por lo tanto, debe cumplir, ademais das disposicións reglamentarias que lle sexan de aplicación, como, por exemplo, imaginadevos, compatibilidade electromagnética e o que este establecido na regulación aérea para que poda voar como dron, as condicións xerais recollidas no anexo 1 do Real Decreto 1215 de utilización de equipos de traballo. E agora vos vou a comentar algunha destas, non? Entón, por exemplo, no Real Decreto dinos que os mandos deben quedar claramente identificados, a posta en marcha somente se poderá efectuar mediante unha acción voluntaria sobre o órgano de accionamiento do dron e que debemos garantir que o dron non se poña en marcha de forma intempestiva. Por outro lado, o piloto debe garantir que na zona de engalaxe, dependendo da operativa, non haya persoas que se poidan ver afectadas no momento de engalaxe do dron, o mesmo vai a pasar no momento en que vai a aterrar, debe definirse un espacio, por lo tanto, debe definirse un espacio alrededor do dron no que non haya persoas alleas á operación e as persoas que son da operación coñezan como deben actuar no momento de engalaxe e no momento de aterraxe, débese resguardar as zonas das hélices con protectores adecuados e estes protectores pois terán por obxecto protexer o piloto observador que poda entrar en contacto co dron. Vale. Por exemplo, as baterías, bueno, pois debemos ter
claramente identificadas onde se deben colocar e como cal é o polo negativo e cal é o polo positivo. Vale? E moitas veces, en función das condicións ambientais e meteorolóxicas na que vai a estar o dron, pois temos que ter un equipo adecuado. Por exemplo, se vamos a estar en atmósferas corrosivas, explosivas ou demais, pois o dron debe ser adaptado a esas características. Vale? Que riscos temos asociados ao uso de dron? Bueno, neste caso, no primeiro apartado que vamos a comentar serían os riscos que pode producir o dron os que están a seu arredor, non os que están traballando co dron, non? Entón, que lle podría pasar ao dron? Pois impactar contra persoas, vale? Entón, bueno, na publicación se recollen cuáles son os riscos e se recollen un pouco algunhas das medidas preventivas, non? Entón, por exemplo, para reducir o risco de impacto contra persoas, pois podría poñerlle sensores de proximidade ou protexer as hélices ou poñerlle pois paracaídas ou airbag no caso de que perder a enerxía e se fora ao sol. En canto aos cortes que lle pode producir, se entra en contacto con calquera persoa, pois podíamos utilizar protectores de hélices ou definir unhas zonas de seguridade para o engalaxe ou aterraxe, como se comentamos anteriormente. En canto ao impacto contra obxectos fixos e móviles, pois o que podemos usar é o mesmo que falamos antes, detectores de proximidade, transpondedores, airbag, protectores, etc. Vale? E logo debemos ter en conta que se vamos a facer un voo sobre unha zona en que, por exemplo, teñamos risco ATEX, pois o que debemos ser previo a facer o voo, analizar as posibles atmósferas e existencias nesa zona, usar, neste caso, DroneSates e facer un mantemento adecuado do dron. Bueno, outro dos riscos é a caída de obxectos a materiais, bueno, pois trataremos de evitar que se voe sobre personas, respetar as limitacións de peso ou facer un bo mantemento daqueles elementos de axuste. Para o propio piloto e o resto de traballadores, pois tamén se poden producir cortes, as medidas para evitalos serían máis ou menos as mesmas que falamos antes, pero o dron tamén pode, o operador do dron tamén pode ter caídas ao mesmo nivel, por exemplo, cando está con lentes de protección, pois non está vendo o terreo, vale, polo tanto que temos que, por exemplo, identificar o sitio onde se vai a voar, buscar un sitio adecuado para que se poña o piloto e despexar a zona de obstáculos, por exemplo, das caixas coas que estou transportando o dron, vale? Tamén pode haber caídas a distinto nivel, tanto cando o piloto se vai a situar na zona de engalaxe como cando está voando o dron, vale? Entón, temos que definir unha zona segura para que este o piloto e tamén temos risco de manipulación de cartas. Moitas veces hai que levar os equipos todos que nos permiten facer o voo, desplazalos desde un sitio a outro e pasamos ahora a segunda intervención que corre a cargo de Héctor González Novoa, técnico do ISCA, tamén do centro de Ourense, e que se titula Innovación en prevención de riscos laborais, emprego de drons en actividades profesionais. Héctor, cando queiras. Gracias, Adela. Bueno, bons días a todos. Efectivamente, estas dúas publicacións que fixemos dentro do ISGA pois van enfocadas, unha delas precisamente a ver como podemos previr os riscos laborais na utilización de drons, que é a que de alguna forma nos estuvo presentando Ángel, e a segunda das publicacións pois fálanos de que podemos facer con un dron no ámbito profesional. Que ventaxas nos ofrecen os drons, especialmente a hora de tratar de evitar riscos para os traballadores. Xa explicou Ángel que é un dron, os tipos de drons, quizás como anécdota, pois decir que dron ven do inglés drone, abellón, incluso nunha palabra un pouco máis tradicional, avisouro, digamos, e quizás que isto sexa polo son que emiten os drons normalmente, non? O que estamos acostumados. Os drons,
súa definición, pois, efectivamente, son aeronaves non tripuladas, dirixidas a distancia, desde unha estación de pilotaxe remota. Ángel tamén nos explicou xa cual era a súa clasificación, que tipoloxías podemos ter. As de ala fixa, digamos que serían como avións, e as de ala rotatoria, pois, entre eles teríamos que os máis frecuentes son, quizás, a efectos, digamos, de coñecemento xeral, os de multirrotores. En función das características de sustentación, maniobrabilidade, etc., cada tipo de dron pode ser máis axeitado para un tipo de actividade, para un tipo de servizo ou para outro. A publicación recolle pois un pouco orientación sobre este tema, inda que a selección do tipo de dron pois ten moito que ver coa avaliación da actividade que temos que facer e tamén coa avaliación de riscos, non? Por poñer un exemplo, no ámbito da agricultura e forestal, pois un multirrotor podería ser adecuado en xeral, un helicóptero podería ser moi adecuado para certos tipos de actividades que precisen amplos desplazamentos ou moita autonomía, e un ala fixa, pois o mellor sería moi adecuado para casos de aplicación de praguicidas. Na publicación recollemos tamén quen son os actores, os actores entendidos como persoas ou entidades que teñen que ver coa operativa de drons. Así aparecenos a figura da operadora, que sería de alguna forma quen representa o empresario para os efectos da prevención de riscos laborais, e logo teríamos outras figuras que poderían representar os traballadores: piloto, observador, operario de mantemento, persoal de administración, incluso outras persoas que estén no entorno da operativa. Estos son os actores a efectos da legislación sectorial de drons, pero tamén de PRL e a efectos de coordinación de actividades empresariais. Que podemos entonces facer cun dron? Que podemos facer en xeral e como podemos falar deste tema dende o enfoque de evitar os riscos laborais para os traballadores? Esta é un pouco a perspectiva que queremos dar dende a publicación. Por exemplo, falamos nela dos beneficios do uso de drons. Entre os beneficios estarían menores custos, maior seguridade e menor impacto ambiental. Os menores custos serían en relación con outras formas de facer o traballo ou outros medios ou equipos de traballo precisos ou habituais para facer determinadas operacións. Por exemplo, en relación coa utilización de avións, coa utilización de andamios ou estadas, coa utilización de escadas, co tema de ter que dispoñer de liñas de vida ou de equipos de protección individual. A maior seguridade iría relacionada con que os drons permiten realizar traballos en contornas complexas sen que as persoas, os traballadores, corran tantos riscos ou tanto perigo. Por exemplo, se falamos de ambientes contaminados, traballos en altura, traballos con risco de electrocución, con risco de queimaduras, etc. Os usos permitidos, segundo o Real Decreto 1036/2017, este Real Decreto que agora, digamos, está xa pasando, estáse de alguna forma transformando nos regulamentos europeos, serían voos diurnos e nocturnos, zonas fora de aglomeracións de persoas e poboacións, sobrevoo de zonas urbanas e sobre aglomeracións de persoas, voos en espacio aéreo controlado, operacións de policía, aduanas, CNI, tráfico, en fin, como podemos ver, o espectro de usos permitidos é bastante amplo. Algúnas destas operacións de voo están suxeitas a comunicación, autorización, declaración, e como ben nos contaba Ángel, eu tocarei ao final da miña intervención o paso da normativa española, o Real Decreto 1036/2017, aos regulamentos 947 e 945, fan que progresivamente pois isto vaya, digamos, cambiando e que teñamos que estar moi atentos á páxina de AESA ou de EASA para saber como está esta normativa en cada momento. Non solamente
a Lei de Prevención de Riscos Laborais e os regulamentos que a desenvolven conteñen disposicións que afectan a prevención de riscos laborais, senón que tanto a normativa de prevención como a normativa sectorial sobre drons deben ser tidas en conta, cumplidas e entendidas armonizadamente co fin de prevenir os riscos laborais dos traballadores e tamén os riscos para o resto de actores e para terceiras persoas. A legislación relativa a drons pois incluye condicións que teñen que ver coa seguridade, coa formación e que, como vemos aquí, pois poden tocar a requisitos de fabricación de drons, de empresas operadoras, de formación dos pilotos, plans de voo, etc., que teñen que ver moito con esta seguridade e que recollemos de alguna forma na publicación. E que actividades poden ser susceptibles de ser realizadas con drons? Pois eu penso que non é desacertado decir que é un mundo ainda por explorar, que é un mundo que se nos abre, e dende o ISGA quixemos tocar nestas publicacións pois algunhas destas actividades, destos sectores, pero non cabe dúbida que isto irase concretando no futuro. Entre estes sectores podemos atopar o agrícola e forestal, o marítimo pesqueiro, o industrial, o da minería, o da construción, o dos servizos, e podemos atoparnos con temas interesantes para abordar con drons como as inspeccións de seguridade, temas de salvamento, emerxencias e tamén outros usos. No sector agrícola e forestal, pois, por exemplo, pódense abordar temas como a detección precoz de enfermedades e pragas, a fumigación de forma directa e localizada, reducindo a cantidade de químicos empregados e a exposición dos traballadores, o que vemos na transparencia denominado como fumigación de precisión, e o estado do terreo mediante cámaras espectrais e hiperespectrais, ou o cálculo do índice de área foliar, é dicir, da área das follas dun cultivo en relación ao solo sobre o cal se atopa este cultivo. No sector marítimo pesqueiro, pois, poderíamos decir que o emprego de drons, por exemplo, a bordo de barcos, permite dispoñer de información, ou podenos permitir dispoñer desa información sobre áreas próximas e mitigar factores perigosos, arrecifes, pasos estreitos, pero tamén temas que teñen que ver coa produtividade do barco, como os bancos de pesca, a localización dos bancos de pesca, ou ben con temas de seguridade, como a localización do barco, temas de salvamento, rescate, incluso prevención da piratería, que é tema que ahora mismo, por desgracia, pois estamos vendo con certa frecuencia, non? Tendo en conta que estes drons terían que traballar en condicións ambientais difíciles, pois moitas veces os sistemas de orientación que se utilizan este tipo de drons deben estar reforzados e, sobre todo, frente á aterraxe no propio buque. Aquí podemos tocar temas que poden ter que ver coa inspección de barcos, tanques, adegas de carga, espazos confinados ou átex, cascos, hélices, e podemos falar non solamente de drons aéreos, porque o tema dos drons non se limita aos drons aéreos, poden ser drons terrestres ou, neste caso, incluso drons submarinos, porque o concepto de dron, digamos que é moito máis amplio que o simplemente aéreo. Podemos falar de temas de acuicultura mariña, por exemplo, de vigilancia de piscigranxas, que se pode realizar co dron sin ter que acudir cada vez á piscigranxa a controlar. Ou de temas de telecomunicacións. Se levamos o drons, pois podemos ter unha antena a grande altura para comunicarnos en situacións normais ou en situacións de emerxencia. O sector industrial pois é un dos grandes beneficiados por uso de drons, pola reducción de custos e tamén pola diminución dos riscos para os traballadores. Aquí podemos falar pois de termografía industrial con cámara de infravermellos, onde podemos controlar válvulas, tubaxes, sedimentacións, pero podemos tamén falar de controlar fuselaxes de avións, cascos de barcos, corrosións, fatigas, soldaduras, e podemos abordar revisión de equipos e instalacións, que nos evitarán en moitos casos por montar estadas ou outro tipo de elementos empregando menor tempo, sendo máis eficaces e con menor risco. No ámbito da minería, pois pódense abordar prospeccións aéreas con drons,
con reducións de custos e de tempo, e temas pois como substituir avións por drons en aplicacións que aproveiten pois temas de magnetometría aérea, gravimetría aérea, electromagnetismo ou incluso a utilización do láser con cámaras digitais que permiten obter datos de alta definición xeorreferenciados, como poden ser as ortofotos. Tamén podemos ver a través de drons o estado de residuos, balsas, verteduras, entulleiras, moitos outro tipo de cousas. No sector da construción, un dron pode nos permitir inspeccionar de maneira moi gráfica e visual o estado da obra, obtendo imaxes desde diferentes puntos de vista e incluso permitindo pois, o modelaxe 3D. Aquí podemos abordar inspección de fachadas, estudo de perdas enerxéticas e fugas, temas de coordinación de seguridade que poden permitir ao coordinador de seguridade e saúde en fase de execución un control moito máis exhaustivo das obras en canto a, por exemplo, a proteccións perimetrais, proteccións colectivas, ocos de fachada, estado dos montacargas ou guindastres grúa, etc. En canto ao sector servizos, pois cabe salientar que foi un dos primeiros que se incorporou ao uso de drons, por exemplo, con temas como grabación con cámaras fotográficas e de vídeo, en bodas, celebracións. Creo que a ninguén se nos escapa que nos eventos deportivos o uso do dron no fútbol pois xa temos verdadeiramente asumido. Outro dos ámbitos nos que se pode utilizar pois é o ámbito do xornalismo. En canto ás actividades de inspección de seguridade, pois poden ir desde a revisión de aeroxeneradores, incluso coa introdución no interior do propio aeroxenerador dun dron, ata a utilización de cámaras termográficas para ver como están as pás do aeroxenerador. Pódense revisar liñas de distribución eléctricas, subestacións, centros de transformación, pódense ver fallos de aillamento, puntos de unión e distribución, grampas de amarre, en fin, pódese chegar a temas moi concretos nestes ámbitos. Nos ámbitos de salvamento, pois non vou eu a meterme, para iso temos a José Antonio Argibay, que é un especialista, digamos, en ámbitos de salvamento, de emerxencias, pero sí que me gustaría facer un pequeno apunte sobre o que é o loita contra o lume, onde se poden incorporar tamén os drons para colaborar cos hidroavións, helicópteros, incluso para a prevención con uso de cámaras multiespectrais para observar o estado da vegetación e coñecer a priori as zonas de maior risco de incendio. Se queremos mirar un pouquiño hacia o futuro, pois, a parte dos usos presentes dos que xa estamos falando, de topografía, catastro, de inspeccións submarinas, porque, como comentaba, os drons non se limitan ao ámbito terrestre, senón que podemos telos, ao ámbito aéreo, perdón, senón que podemos telos terrestres, submarinos, etc. Pois, teríamos un pouco de cara ao futuro temas como a logística, reparto de mercadorías, que ahora mismo é complexo co estado da situación, pero que pensamos que de cara ao futuro pois o veremos. E tamén o transporte de persoas, porque o Plan Estratégico para o Desenvolvemento do Sector Civil dos Drons en España, 2018-2030, indica que a partir do ano 2030 é moi probable que nos atopemos con desenvolvementos tecnolóxicos que permitirán o uso de dron no transporte colectivo de longo alcance de viaxeiros. Poño aí sobre a mesa coas interrogantes que isto pode xerar. A creación de aerotaxis e motodrones, digamos, no uso do espazo aéreo, as smart cities, as islas e territorios intelixentes e conectados da man de tecnoloxía 5G, que será un dos componentes tecnolóxicos esenciais na transformación digital da sociedade e da economía nos países máis avanzados durante a próxima década. En canto a normativa, pois como xa ben nos contou Ángel, estamos nunha etapa de transición da normativa nacional aos novos regulamentos europeos e por iso hai que estar pois moi atento, como xa decía, a
as páginas de AESA e de EASA, en donde pois, hai cumprida información sobre o estado da cuestión. Vemos que pois nos podemos atopar aí con determinados esquemas que nos explican un pouquiño como está esta transición e como está a normativa, é que, de alguna forma, pois nos toca temas como a nova definición de zonas xeográficas, a marcaxe CE, o repositorio de información máis o sistema de rexistro nacional, as declaracións, autorizacións, os certificados de competencia dos pilotos e o tema dos clubes de aeromodelismo. A nova normativa divide en 3 categorías as operacións con UAS: categoría aberta, de baixo risco, categoría específica, de maior risco, e categoría certificada de risco alto. E cada unha destas categorías pois ten os seus propios requisitos que, como digo, pois van a evolucionar hasta que este plenamente aplicable pois, os criterios dos regulamentos europeos. Dentro da categoría aberta, por exemplo, pois hai unhas subcategorías, a 1, a 2, a 3, e dentro de cada un delas, pois, unhos requisitos para as aeronaves e unhos requisitos tamén para os pilotos. En definitiva, a publicación, pois, trata, de alguna forma, de achegarnos a este mundo das novas utilizacións no ámbito dos drons, e a que cousas podemos facer, se están facendo xa, ou podemos chegar a facer no futuro neste ámbito. Moitísimas grazas, Héctor. Temos que pedir disculpas porque parece que no último tramo da exposición de Anxo, de Ángel, hubo unha serie de problemas de son. Entón, Ángel, si queres, damosche 5 minutos para que retomes o que creas que é fundamental para acabar a túa exposición. Vale. Bueno, por problemas técnicos, pois cortouse antes a comunicación, entón, se vos parece, bueno, continúo un pouquiño máis hasta onde estábamos, vale? Estamos falando un pouquiño do tema do estrés, de que o piloto, pois, ao estar sometido está sometido aos riscos da operativa que está facendo, pode xerar estrés, e para prevenir ese estrés, pois deberíamos formar adecuadamente respecto do uso do dron para que teñas máis sensación de control do que está a facer e, polo tanto, que ese estrés sea menor. E, por outro lado, pois tamén, ao mellor, definir unhas limitacións de tempo de voo en función das situacións ou das condicións que se este facendo ese voo. En canto ao uso das lentes FPV, antes vos comentei que tiñan unha serie de vantaxes, pero teñen tamén unha serie de inconvenientes. Cando utilizo lentes, esas lentes teñen un peso e iso pode nos producir un pequeno esforzo, un certo esforzo no pescozo, e tamén a utilización da lente nos provoca un esforzo visual. Vale, entón, que é o que debemos facer? Pois utilizar pantallas de alta resolución, ensinarlle ao piloto que debe pestañexar con frecuencia para que manter a pupila dilatada, facer unha vixiancia de saúde específica respecto á visión para o piloto, ou utilizar lentes compactas, mellor que lentes de caixa, e, ademais, que teñan unha distancia interpupilar axustable, porque non todos temos a mesma distancia entre os dous ollos, non? Bueno, de primeiros auxilios, pois, ainda que temos recoñido a publicación, pois logo, como vai a falar Alxibai, pois non vamos a comentar moito máis, dicir que debemos ter unha caixa de primeiros auxilios e debemos ter a xente formada, que debemos ter en conta que hai que adaptar a aeronave a contorna na que está a traballar, é dicir, temos que ver se é habitada, que tipo de movimentos vai haber nesa zona, é dicir, se hai guindastres, vehículos ou elementos de outro tipo que van estar, e cal é o obxectivo da operativa, se vamos facer fotografía, inspección ou que é o que vamos a facer.
Vale, previamente ao voo tamén temos que verificar outra cousa. Hai na páxina Drones en Aire, que é unha páxina oficial, podedes encontrar aquelas zonas que teñen restriccións de voo por distintas situacións, por exemplo, porque hai un aeródromo ou porque hai unha zoa por a que non se pode volar, e previo de planificalo debemos mirar que limitacións temos para facer ese tipo de voo. Vale. Tamén temos que analizar os escenarios no que vamos a voar, cales son as operacións e afeccións directamente observables. Entón, bueno, seleccionar a zona, verificar ben como está, seleccionar dentro da zona na que vamos voar, pois buscar as zonas máis libres de paso habitual de persoas para situar o inicio da nosa operativa, etc. E, simplemente para rematar, recordarvos que hai un aspecto que é a coordinación de actividades empresariales que debemos ter en conta. É dicir, cando nós estamos voando, pois moitas veces hai varias empresas, como pode ser a operadora que fai o voo, a que contrata, e outras empresas que van estar nese centro de traballo no que vamos a facer a operativa. Vale? E hai unha serie de conceptos, como é o empresario titular do centro de traballo, o empresario principal ou o subcontratista, que debemos ter en conta cales son as obrigas de cada unha deles en canto a coordinación de actividades empresariales. Bueno, na publicación recollemos tamén algunha información que entendemos que se debe solicitar á operadora por parte de quen o contrata. E nada máis, agradecervos moito a atención que estades a prestar e dou paso á seguinte ponencia, ou Adela, perdón. Moitas gracias, Ángel, e moitas gracias, Héctor. E ora pasamos á parte máis visual e máis de acción. Ela corre a cargo para ver que non todo é teoría, para ver que non estamos facendo ciencia ficción, pois a cargo de José Antonio Argibay, que, repito, ninguén mellor que el, pois nos vai a amosar como a SEGA, que é a Axencia de Emerxencias da Xunta de Galicia, pois estás facendo utilización e uso destos drons. Estou seguro que, ademais, vai falar de temas de actualidade. Argibay, cando queiras, e moitas gracias por o teu coñecemento, por a túa xenerosidade. Bueno, moitas gracias a todos, a ponentes. A verdade que foi un placer escoitar todas as recomendacións que dechedes e os posibles usos dos drons, non? E gracias a Adela, gracias ao ISGA por invitarnos, por invitar a Axencia Galega de Emerxencias, bueno, pois para amosar un pouquiño, bueno, pois digamos que o noso ámbito de actuación, non? É dicir, ao que nos dedicamos, pois habitualmente. E nunca mellor dito de actualmente, porque seguir máis longe, eu agora estou aquí con vos, estou falando, e a unidade de drons da Axencia Galega de Emerxencias neste intre atópase en Navia de Xuarna, isto é, a tempo real, neste intre, colaborando coa Garda Civil, que é a coordinadora da búsqueda, buscando unha persoa desaparecida, como ben dixen, en Navia de Xuarna. Entón, bueno, a ver se hai sorte, ojalá o gallá ahora no tempo de que vou a desenrolar a ponencia sonara o móvil e me indicaran que o encontramos, porque a verdade é que sería unha gran noticia. Pero, mentras eso non ocurre, pois procedo a compartir eu tamén a miña presentación. Pois, como todo nesta vida, todo ten un inicio, todo ten un comenzo. Aquí o comenzo parte da aparición, por primeira vez, ademais así o recolle unha lei, que é a Lei 5/2007, polo que se crea a Axencia Galega de Emerxencias como un ente instrumental da Xunta para o estudo e execución da política autonómica en materia de protección civil. É un termo moi importante que eu creo que foi quizás a clave de todo isto, que ata o de agora non se contemplaba nas legislacións anteriores, que é a xestión de emerxencias. O de agora
a Protección Civil parecía que estaba dedicada exclusivamente simplemente ao grave risco colectivo, catástrofe e calamidade pública. Non, a partir de aquí sí que é certo que o termo troca e deixamos de falar de eventos calamitosos exclusivamente para centrarnos na xestión de emerxencia, sobre todo por unha sencilla razón, é dicir, eu creo que os legislador douse conta que si ti estás habilitado para poder traballar en emerxencias ordinarias e iso faz de xeito ordinario, lóxicamente vai che permitir poder desenrolar a tua actividade nunha situación na que ese xeito se produza de xeito extraordinario. Entón, ese foi un pouco o que levou a Lei de Emerxencias de Galicia a crear a Axencia de Emerxencias e a darlle unha serie de funcións. Entre as funcións figuran como características importantes de que por primeira vez un organismo transversal como é a Axencia Galega de Emerxencias, pois xa veredes ao longo da ponencia, que é completamente transversal ao resto dos servizos que de algún xeito son especializados nunha determinada resolución dunha determinada materia específica da emerxencia e polo medio sempre vai estar a Axega, xa vos digo, como realmente xente instrumental transversal a todos os servizos. Verémolo despois incluso cando prestemos esas colaboracións que veredes a posteriori. Bueno, a propia lei o que indica é que corresponde á Axencia Galega de Emerxencias a xestión do Centro de Atención de Emerxencias. É moi curioso, porque incluso aquí se trastoca tamén de cara á cidadanía, non? Parece que o importante ou o primordial é o 112 e parece que é o 112 o que xestiona a Axega. E realmente é ao revés. É dicir, é a Axega a que realmente fai a xestión do teléfono único de emerxencias europeo 112. E isto é importante. E presta materialmente a asistencia requirida polos cidadáns e ciudadanas. É dicir, deixa de algún xeito a porta aberta para que a propia axencia poda facer esa prestación de servicio. Ata o de agora non se contemplaba. É dicir, ata o de agora os servicios de emerxencia estaban ligados na súa maioría á administración local, que por outra banda ten o seu sentido, xa que a administración local é a máis próxima ao cidadán, non? Entón, todos os parques de bombeiros, servicios municipales de emerxencias, entón, tiña a súa lógica que efectivamente sexan eses como prestadores de primeira intervención no caso de que se produza unha emerxencia. O que pasa, sí que é certo, é que no tema de emerxencias non hai, se intenta non deixar nada ao azar. É dicir, está todo perfectamente ou protocolizado ou ben planificado. De tal forma que a resposta suele ser unha resposta, vamos a decir, que escalable, por niveles. Claro, cando lle toca a comunidade autónoma, que sería un nivel 2 de plans, lóxicamente a administración correspondelle á administración autonómica a parte da coordinación, pero quedaba un pouco coxo, porque o lógico sería de que a administración tamén colaborara con medios materiais porque os que se están utilizando non son suficientes. De aí, entonces, esa parte importante da prestación material. Por outra banda, indica tamén de que a axencia se lle poden ir incorporando máis medios para a resolución de emerxencias. Bueno, o certo é que, eso verémoslo despois, a implantación dos drons na Axencia Galega de Emerxencias falamos do ano 2015, o que significa que facendo, lóxicamente, sempre, vamos a decir que atención, prestándolle atención á lei de emerxencias que nos di de que se podan ir incorporando recursos operativos dentro do catálogo de medios da Axencia. E, por outra banda, isto é importante tamén dentro do que é da propia administración da Xunta, que poñemos a disposición dos órganos competentes na resolución do evento que haya que solventar, poñemos a disposición deles todos os medios materiais dos que dispoñemos para prestar esa axuda se así fose requerida. Ben, se vos fixades, a Axencia Galega de Emerxencias, para poder entonces levar a cabo esa prestación material, necesita de un instrumento tanto de medios materiales como de medios humanos. Neste caso falamos da creación do Grupo de Apoio Logístico e Intervención da Axencia Galega de Emerxencias, que se crea en novembro do ano 2009. E a partir desa data
ca incorporación, ademais, de medios materiais moi específicos para solventar emerxencias moi específicas, pensad unha cousa: a capacidade do grupo de apoio logístico vai estar moi relacionada cos medios materiais que ten para poder resolver a emerxencia. É dicir, que a resposta do GALI vai a ser escalable en función do material que vayamos adquirindo. E na medida das nosas posibilidades intentamos de que sexa un material que habitualmente non se conta pois neses centros de resposta ás emerxencias que dicíamos que dependían a nivel local e que se daban a través dos servicios de prevención, de extinción de incendios e salvamento, como eran os bombeiros, como poden ser os servicios municipales de resposta ás emerxencias. Entón, intentamos complementalos a eses servicios con medios, vamos dicir, de algún xeito que ven pola súa cuantía económica, ven porque efectivamente eles teñen, pero é necesario dotalos todavía de máis medios, pero que sí sería extremadamente caros poder dotar a todo o mundo con eses medios. De aí que intentamos telos nós e poñémonos a disposición, como dicía antes, de todos eles para solventar os problemas. Bueno, será no ano 2015, fixadevos que no 2009, cando aparecen tanto o GALI como os seus medios, e no 2015 cando aparece por primeira vez a creación por unha autonomía dunha unidade de drons. É dicir, somos a primeira autonomía que se rexistra como empresa operadora de drons de todo o Estado español. Falamos concretamente de decembro do ano do 2015. Como podedes ver, no ano 98 era cando se creaba o 112, como cando se implantaba o 112 como teléfono único de urxencias e emerxencias a nivel autonómico, e como podedes ver, bueno, pues van pasando anos ata que realmente o 112 chega a ter medios propios, porque os medios propios, ao fin e ao cabo, van a depender dos recursos, dos medios que a autonomía ten para resolver os problemas. Entonces, no 2015, cando a chega por fin, crea a unidade de drons, créase como empresa operadora de drons e empezamos a prestar os servicios en xaneiro de 2016. Sí que é certo, e isto xa comentabades vos, que a adaptación agora á nova legislación comunitaria, tuvemos de novo que volvernos a inscribir como empresa operadora de drons e, bueno, aí se é o noso rexistro dentro da ESA como empresa operadora de drons. Aí tedes con unha data de expiración do 21 de xaneiro de 2023. É dicir, que ata esa data, en principio, seguimos sendo empresa operadora de drons e, obviamente, seguiremos sendo. Vale. Como vos decía antes, a unidade de drons consta de varias partes, de varios elementos. Por unha banda, temos o que sería a empresa operadora en sí, baixo o paraguas do cal vamos a operar. Por outra banda, temos o que son as aeronaves e temos tamén o que son os pilotos. Nestes momentos, contamos cun total de 8 pilotos. 8 pilotos, e isto é importante, tamén reforzando a idea que dabades antes a coñecer, que aparte de facer o curso que se necesita para poder convertirse en piloto, a maiores como calquera aeronave, temos que habilitarnos. E temos que habilitarnos porque, concretamente, o que di a legislación, o Real Decreto 1036-2017, establece 3 rangos a nivel de aeronaves. Entre 0 e 5 kilos, entre 5 e 15, entre 15 e 25. Como nós traballamos en esos 3 rangos, as nosas aeronaves están dentro deses 3 rangos, tivemos a maiores que, a parte da formación de pilotos, habilitarnos para esas 3 categorías, entre 0 e 5, 5 e 15 e 25 kilos, que son as aeronaves que utilizamos actualmente. Bueno, sobre isto tamén facer unha pequena apreciación. E é a seguinte, como todo, o gran problema que temos tanto as administracións públicas como o que serían os operadores privados é manterse ao día de cara á tecnoloxía. Iso supón ter que estar constantemente actualizando as aeronaves. Se chegarades a ver as nosas aeronaves iniciais, partimos con un Phantom 3,
un DJI, un S1000, e un que se creou exclusivamente para a Sega, que se implementou, que era un EMSAR X8. Bueno, eran drons extremadamente voluminosos, cunha serie de inconvenientes, como era a transmisión de vídeo. Para vos fagades unha idea, nos a 700 metros de distancia do piloto perdíamos o sinal de vídeo. Entón, eso supoñía que nos teníamos que estar movendo constantemente. Eran drons, xa vos digo, moi aparatosos, e encima pasamos da filosofía dos cargadores inteligentes de baterías ao que temos hoxe en día, que son baterías inteligentes. É dicir, xa o cargador non é, xa é a propia batería. Incluso un dato tamén moi importante e é o tema de poder voar en situacións extremas. Cando digo situacións extremas, me refiro a poder voar, por exemplo, pois en escenarios no que as temperaturas pois poden ser moi baixas, non? Eso generábanos un problema. E o problema é o mismo, que tedes vos, sobre todo en Ourense, como ourensán, que me considero eu, cando chega o mes de novembro, de decembro, de febreiro, e hai que arrancar o coche pola mañá e o coche quedou na rúa, bueno, hai que tirar un pouco da batería, de acordo? Para que o coche arranque. Se a batería está ben, obviamente vai costar un pouco máis, pero o coche vai arrancar. Co tema dos drons ocorre exactamente igual. Cando tiñamos que facer operacións nese tipo de situacións, o problema era cando lle metíamos dentro da seguridade operacional, comprobábamos o estado da batería, tiñamos a batería ao 100%, levantamos o dron e voilà. Aos 5 minutos a batería estaba pois nun 25 ou nun 40%. Que pasaba? Que o frío, obviamente, a demanda que tiña que facer o dron, pois tiña que compensar esa situación de extrema frialdade. Iso está solucionado hoxe en día. Por qué? Porque dentro dos drons con que traballamos xa as propias baterías están calefactadas, o que significa que nos permiten, pois eso, ese tipo de situacións que para antes, para nosotros, para nós era prohibitivas, ahora témoslo solucionado. Bueno, con que contamos hoxe en día? Con que parteu, mellor dito, a unidade de drons hoxe para poder facer a búsqueda desta persoa desaparecida? Bueno, normalmente, como tamén ben comentabades, o dron non deixa de ser simplemente un aerodino. É unha aeronave que, en principio, a súa misión é voar, sustentarse. Non fai absolutamente nada máis. A capacidade do dron vai a depender do que é o embarque, do equipo que leva sustentado o dron. E a partir de aí podemos empezar a falar. Todos os drons novos, todos, incluído o que tedes aí, que como vedes temos 2 unidades recén compradas, este é un Mavic 2 Enterprise. Bueno, isto leva unha cámara dual que leva termografía e leva vídeo. Vídeo en 4K, transmisión en 4K. O que significa que nós, polo de pronto, salvo que lle cambiemos, este non o permite, pero salvo que lle cambiemos ese equipo embarcado, sempre vamos a voar con eses 2 espectros visuales, o termográfico e o espectro visual co que podemos ver cos nosos propios ollos. Que nos permite eso? Poder localizar, por exemplo, pois persoas desaparecidas sempre cando tamén se den unhas circunstancias axeitadas á operación. Por exemplo, agora nestes intres que son as 11:27. Bueno, ahora a cámara termográfica, a verdade, de pouco sirve. Por que? Porque o terreo, o sol, vai tentando o terreo e vai nos dar un montón de falsos positivos. Si que é certo que estamos estudando, estamos en colaboración, ademais é a ventaxa da posición na que nos encontramos nós, colaboramos, entre outros, pois, por exemplo, co Instituto Tecnológico de Galicia, e colaboramos en proxectos de drons, pois, como, por exemplo, pode ser o programa da Xunta relacionado ca investigación en drons, ca Civil Wars Initiative. Que significa iso? Que, bueno, que entendamos, por exemplo, en tema de búsquedas de persoas parecidas, xa non solamente que genera tensión ao piloto de que estén mirando a pantalla, aínda que sí que é certo que nós proyectamos normalmente todas as imágenes en pantallas mínimo de 40 pulgadas para non cansar tanto, bueno, pasouseme a este, non pasa nada, para non cansar tanto a vista, proyectamos en pantallas de 40 pulgadas, de 30 pulgadas, de tal forma que sexa moito máis cómodo ver o escenario operacional. E ademais permite que 4 ollos, 6, 8 ollos, porque pode haber varias persoas, estando vendo a mesma pantalla que está vendo o piloto. Importante, e isto quero facer tamén fincapé este, porque o deixaxedes moi ben claro vos, o tema da tensión operacional do piloto.
Sí que é certo, iso hai que adestrar e hai que estar moi pendiente. Por iso é fundamental para nós, fixadevos o que vou a decir, ter drons cunha autonomía como ten, por exemplo, este ou o anterior, que andamos rondando os 30 minutos. Poderíamos ir, cando se comprou a segunda unidade destas, do M210, poderíamos ir ao M300. O M300 dábanos 50 minutos de autonomía. Pero descubrimos unha cousa nas probas, e é o seguinte: o mero feito de cambiar, de baixar o dron e cambiar as baterías genera unha situación de descanso de cara ao piloto, de tal forma que te relajas, te cambias baterías e volves de novo a lanzar o dron, porque de outra forma o que ocurre é que estás permanentemente en tensión. E é certo que se pode entrenar, pero tamén é certo que nós, por sorte neste caso, estamos voando drons dunha cuantía económica moi importante. Por exemplo, neste caso estamos falando que podemos rondar os 30.000 drons, podendo chegar incluso na nosa versión máis cara a 150.000 euros. Perdón, falaba de 30.000 euros e 150.000 euros. Volvemos a comenzar. Para terminar, nos vai a poñer un vídeo José Antonio Argibay da SEGA. José Antonio, cando queiras. Vale, pois nada, simplemente rematar, vamos a obviar en principio, pois eso, o que son os vídeos da presentación, vamos a ir ao último, porque realmente eu creo que todavía está moi de actualidade, que se trata do incendio que ocorreu ainda non fai un mes, ainda fai menos dun mes, do incendio da empresa Pinturas Castro Parga, no polígono do Ceao, onde os drons xogaron un papel fundamental. Por qué? Porque aí eran verdadeiros captadores de información. Nos permitía realmente poder atallar o incendio vendo por onde o había que atallar, nos daba as zonas quentes, e entón, de algún xeito, a liña da estrategia de extinción, pois o que se facía era, lóxicamente, valorando as imaxes e podendo ver por onde había que atacar o incendio. Vale, nada mellor, nunca mellor dito, que unha imaxe vale máis de 1000 palabras, vale máis que 1000 palabras, entonces que cale un man e que comece entonces a presentación.
Bueno, pues yo por mi parte, hasta aquí hemos llegado. Moitísimas grazas, Argibai. Bueno, pois eu creo que como dende hoxe tedes a disposición na nosa página web os dous manuales que fixemos e que presentaron Ángel e Héctor, que teñen esa aplicación práctica que nos explicou Argibai. Bueno, os drons cada día tenen máis presenza nas nosas vidas, polo tanto, hai que asumir, avaliar e evitar os riscos que o seu manexo podan derivar, e a aplicación práctica do seu uso pola Xunta de Galicia nos temas de emerxencias e salvamentos, pois eu creo que quedou moi ben explicado pola nosa compañeira da SEGA. Polo tanto, quedaros que a Xunta de Galicia ten dous organismos, un para facer prevención e outro para facer salvamento, que están aí e que están xa manexando e estudando os drons. Para clausurar ou para pechar esta xornada, conselleira, estamos técnicos de prevención, técnicos en outras actividades, pero tamén, que nos fai moita ilusión, centros educativos, porque consideramos que a prevención ten que inculcarse nese momento en que te formas. Polo tanto, cando queras, tes a palabra, conselleira. Bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, pois dar as gracias aos meus compañeiros que fixeron posible esta webinar. A primeira a Adela Quinza, a xerente do ISGA, pero tamén os outros compañeros do ISGA. Está aí Ángel López, o noso xefe do centro do ISGA en Ourense, Héctor González, técnico do ISGA, pois por presentar con tanto atino os documentos de calidade que están chamados pois a ser referencia neste ámbito. E tamén moitísimas gracias José Antonio Argibai por parte da Axencia Galega de Emerxencias por pechar esta sesión informativa con certos problemas tecnolóxicos tamén, pero lograse pechar a sesión. Como decía Adela, os drons en xeral, pois a impartición das novas tecnoloxías, a Consellería de Emprego os estamos vendo por unha banda como unha nova oportunidade, porque son oportunidades para novos empregos. Estamos dándolle moitísima importancia á formación nestas novas tecnoloxías precisamente porque vemos que esta formación pode dar novas oportunidades laborais a moita xente. Por lo tanto, son procesos revolucionarios e son procesos significativos no mercado laboral. Pero tamén é certo que teñen esa outra vertente, non da que falábamos agora, e é que precisamente pois xeneran novas problemáticas en canto á seguridade e á saúde laboral. Vemos de presentar, seguindo un pouco estas novas necesidades, pois efectivamente dous documentos, esa guía de boas prácticas PRL no uso de drons, enfocada a análise dos riscos laborais, as medidas preventivas que se deben adoptar antes e durante o seu uso, e o documento Innovación en PRL, emprego de drons en actividades profesionais, no que se abordan as actividades que se poden realizar con drons para ser máis eficientes o tempo que se minimizan os riscos en comparación coas formas tradicionais de desempeñar ditas labores. Como digo, por unha banda, pois se nos presentan como ferramentas de traballo con gran potencial e con grandes beneficios en sectores como o agrícola, o forestal, o marítimo, o industrial, o da construcción, pero de aí tamén a importancia dese enfoque preventivo e analítico co que afrontamos o seu uso. Pero, por outra banda, tamén gustaríame poñer de relevo que os drons se manifestan como unha oportunidade na propia prevención da seguridade e da saúde no traballo. Temos ou van a ter especial cabida na prevención de riscos laborais en ámbitos como a inspección de lugares e equipos de traballo, na seguridade viaria, na toma de mostras en ambientes de alta toxicidade química ou radiolóxica. Polo tanto, eu solamente quero sinalar que nós, dende o ISGA, imos estar, penso que aí como organismo técnico especializado, que coido que sempre vai por diante na prevención. Falábamos moito a dela a semana pasada co ocasión non dese Día da Seguridade e Saúde Laboral, de que a prevención é pois a base, digamos, ou unha das palabras básicas que poñía de relevo a Organización Internacional do Traballo con motivo precisamente deste día. Aquí pois volvemos falar de prevención. Polo tanto, aproveito para darvos a noraboa outra vez máis ao ISGA por, como digo, ser sempre punteiros, neste caso, pois con novas tecnoloxías,
no eido da prevención. Aproveito tamén para saludar a todos os alumnos, as alumnas e os profesores e as profesoras que se conectaron a esta webinar e que espero que poidan aproveitar no seu día a día pois os coñecementos adquiridos por medio da mesma. Agardamos seguir traballando xuntos, estou segura que o imos facer, moi importante esa colaboración coa Axencia de Emerxencias, como tamén poñía de relevo Adela. Nada máis, a Consellería de Emprego dicir que lle damos moitísima importancia á labor que fai o Instituto e esa labor de prevención, sen a cal pois non poderíamos ter realmente un traballo de calidade, porque o traballo de calidade pois implica por o acento na saúde laboral, non para o benestar de todos os traballadores e as traballadoras de Galicia. Así que moitísimas gracias a todos por participar, espero de verdade que sexa e que vos sexa útil no voso traballo aprendido nesta webinar. Un saúdo a todos. Moitas grazas, conselleira, grazas a todos, esperamos pronto vernos noutra modalidade hasta que se nos permita que teñamos presenciais. Moitas grazas a todos.